Pezas únicas como estas de Sargadelos puidéronse atopar na 11ª edición da Feira de Artesanía e Antigüidades da Ponte Nova, que ano a ano se reforza. Cada vez está máis consolidada, é dicir, que basta decir que veñen prácticamente os mesmos anticuarios e artesanos do ano pasado. É dicir, eso quere decir que se encontran contentos aquí na Ponte Nova e nós tamén faremos todo o posible para que se encontren contentos, non? Un encontro que permitiu disfrutar aos visitantes de xoias como este bargueño de estilo italiano feito de nogueira, oso e ébano, ou unha xirafa de lata que sorprendeu os pequenos e maiores polo seu tamaño. Pero non son os únicos obxectos que chamaban a atención. Os instrumentos musicales chaman moito a atención, as motos tamén chaman moito a atención. A madeira un pouco menos, agora xa a xente xa non tira tanto pola madeira, pero bueno. A cerámica de Sargadelos temos desde mambrús, que temos 2 mambrús de color, e despois temos un mambrú que é un modelo bastante raro porque é de color blanco. Isto, polo que nos comentaron algún experto en Sargadelos, é que, bueno, que no seu momento, polas circunstancias que fora, quedaron sin pintar. Mais non só se podían atopar antigüidades, senón que os artesáns tamén tiveron un espazo reservado na Casa da Cultura para amosar o seu traballo. Bandeixas, popán, que se fase co cu de tabla, decóralaslo con decoupage ou pintura, e trenzas igual que se fa na cesta. Logo os cochiños para as muñecas, os nenas tamén moito, os reloxos tamén unha cosa que sole gustar. Bueno, depende, hai para todos. A mellor nunha feira tiran máis por unha cousa e noutra totalmente diferente, nunca sabes. A Praza dos Fornos da localidade de Mariñá volveu a converterse durante a fin de semana nun punto de encontro de veciños de toda a provincia, pero as vendas non foron como a outros anos. Xente máis ou menos a mesma, o pasa que no meu caso notas algo máis, a xente máis fluxa, pero bueno, outros compañeiros están vendendo ben. Moita xente, pero claro, quizás a economía non está moito allá e vese que non hai moito ánimo de comprar. Gusta, pero non teñen ánimo para comprar, claro. Outros, por contra, si se dan por satisfeitos. O que máis e o que menos, algo, sempre facemos algunha venta, porque, bueno, xa solo entre nosotros, entre os comerciantes, sempre facemos negocio, non? Eu personalmente me dou por satisfecho porque fixamos unha venda que tiñamos xa apalabrada para uns clientes de León, entón, bueno, a verdade doume por satisfecho da venta. Aínda así, o éxito está asegurado e xa se pensa nunha nova edición en 2018. Vamos a seguir apostando por ela porque é un evento moi importante para Ponte Nova. Eu creo que económicamente é o evento ao largo do ano que máis diñeiro e máis personal move. Entón vamos a seguir apostando por ela e intentar mellorala ano a ano. A Deputación de Lugo colaborou na cita cunha achega de 5.000 euros do Plan Único e a exposición de bargueños e de olería da provincia que se converteu nun atractivo para os visitantes.